Bos días. Hoxe en El Logo que foi, imos a falar da relación da administración en xeral, concellos, autonomía, goberno central incluso, cos novos proxectos que aparecen nun país. Hoxe, ao pleno municipal de Trazo vai unha proposta para crear unha comisión sobre unha planta de biogás que se quere instalar en este pequeno concello a carón de Santiago, Trazo, digo. Unha comisión na que van estar representantes dos partidos políticos que están na corporación, ninguén máis. Non o quero centrar na planta de biogás de Trazo porque é un tema que está aínda saindo e aínda poden sair moitas cousas de aí. O quero centrar en como pasan as cousas normalmente en todos estes proxectos. E pasan do seguinte xeito. O primeiro son os tempos. Normalmente, xa falemos da mina de Touro, xa falemos de Altri, xa falemos do baleirado dos túneles da mina de Lousame, xa falemos da canteira de Teo. Normalmente en todos estes proxectos quen sai en primeiro lugar á rúa a dicir coidado que queren facer isto, que hai aquí, que nos están contando, o que nos queren contar, o que nos queren facer. Bueno, os primeiros son os veciños. Normalmente son os veciños os primeiros en saír a protestar e iso quere dicir só hai dúas posibilidades. A primeira posibilidade é que o Concello soubera, porque se pediron informes ou se preguntou de algún xeito e non dixo nada, o cal está mal. A segunda é que o Concello non soubera nada, entonces tampouco está ben, debería de ser o Concello o primeiro en cabrearse e dicirle como que van instalar non sei que no noso Concello, no Concello que estamos xestionando e ninguén viu aquí a preguntar. Bueno, pues algo pasa, non? Algo sucede aí. Entón, ese é o primeiro, non? Os tempos deberían de ser á contra. O Concello entérase, o Concello que ten, digamos que máis vías mesmo que os veciños para saber todo o que se quere facer administrativamente, que precisa de permisos administrativos, debería de ser o primeiro de facer unha reunión veciñal e dicir, mirade, hai alguén que quere facer isto aquí. Non sabemos máis, estos son os datos que temos, pero que os saibades. Informádevos, buscar a información, pensade que vos parece e faremos outra reunión cando teñamos máis datos, pero debería de ser o primeiro. E segundo, o que sucede precisamente cando todo sae á luz cos veciños. Bueno, pois os veciños protestan e normalmente o que sucede é que se minimiza esas protestas. O primeiro que se di casi sempre desde a administración, sexa que sexa, que non está ben explicado e que o que din os veciños non é verdade e que isto vai ser moi bo para o pobo, isto non é nada malo, un montón de desculpas. Moi poucas veces alguén colle e di pois non sabíamos nada, vamos a ver que pasa. Todo o dereito do mundo a protestar. Normalmente minimízase porque os políticos teñen moito medo á imaxen que dan e teñen moito medo a que cando cheguen as eleccións pois isto pese en contra. O que pasa é que os políticos o que teñen que lembrar tamén é que están 4 anos, que non foron elixidos para decidir. Teñen que decidir sobre moitos temas, pero non foron elixidos para eso. Foron elixidos para xestionar. Entonces as decisións non as teñen que tomar só. Teñen que tomar falando cos veciños que foron os que os elixiron. Moitas veces en estos temas parece que estamos nunha etapa de despotismo ilustrado, é dicir, de todo para o pobo, pero sen o pobo. E isto que parece tan actual data do século XVIII, así que debería de pensar un pouquiño as administracións que a participación dos veciños, da veciñanza nas decisións debería de ser algo moito máis natural, moito máis lóxico. No caso de Altri, non pode ser que as enquisas as faga Altri, non pode ser que sexa quen pregunte aos veciños que lle parece o que lle deixa de parecer, ten que ser a administración quen o faga e de algún xeito que todos poidamos saber que é o que pasa, non? En terceiro lugar, hai unha cousa que se dá en algúns proxectos moi concretos como son os das minas. En eses proxectos
normalmente hai unha obriga de restaurar a zona. Durante anos sacáronse minerais de aí ou sacáronse todo tipo de materiais e sacouse diñeiro, sobre todo as empresas gañaron diñeiro. Nas concesións había unha obriga de restaurar, de devolver todo, polo menos en parte, a como estaba antes. Isto casi nunca se compre. E dá igual que a empresa cambiara. A empresa, se cambia, adquire ou comprar a outra empresa, adquire tamén as obrigas que a outra empresa tiña. Isto casi nunca se compre. A administración, sexa concello, sexa autonomía, sexa goberno central, dá exactamente igual, ten a obriga de velar porque eso se compra. Quere vostede facer un novo proxecto en este sitio? Moi ben, pois aquí está pendente de restaurar. Rematamos o proceso primeiro, que era sacamos todo o que podemos sacar, restauramos e nos vamos, e despois empezamos outra vez. Claro, moita xente diría, bueno, pero se van a empezar un novo proxecto, para que restaurar? Bueno, pues, que o mellor se restaura esa zona, xa non estás tan interesado en que haxa un novo proxecto, como pode pasar na canteira de Teo, en donde xa hai, digamos que especies que anidan ali, xa hai un certo verxel, por chamarlle de algún lado, que se restaurou de forma natural. O mellor agora xa non interesa que eso volva a ser unha zona industrial. Entonces, primeiro fagamos o que hai que facer, a administración ten que obrigar a que se faga, porque para eso estaba posto na documentación, e despois xa veremos o dos novos proxectos. En cuarto lugar, o que xa falamos algunha vez en este espacio, o deseño de país. Temos que acostumarnos a deseñar o país. Temos que acostumarnos ao que queremos. Porque o mellor unha planta de biogás ou unha celulosa ou calquera empresa pode ser beneficiosa para a veciñanza e pode xerar beneficios, indudablemente, e pode mesmo xerar emprego. Pode ser. Pero ese é o modelo de emprego que queremos, ese é o modelo de beneficios que queremos, a veciñanza quere eso, dáselle esa oportunidade de poñer nunha balanza que prefiren. Hai 10 anos, a moitísima xente, se lle din que van estar traballando, levando mochilas de peregrinos dun lado para outro e gañando cartos, non o creen. E hoxe eso sucede. É dicir, hai xente que se dedica a levar as mochilas dos peregrinos para que camiñen máis cómodamente e con eso gañan cartos e viven. Entonces, eso era algo que non se podía pensar hai 10 anos. É dicir, hai máis modelos. Efectivamente, podemos montar unha fábrica, podemos montar unha celulosa, podemos facer moitas cousas, pero tenemos que dicir cales son as que queremos facer. Queremos dedicarnos ao turismo. Bueno, vamos a ver como facemos, e vamos a facelo ben, e non que sexa unha historia de 2-3 anos e despois morra, senón como podemos facelo sostible, como podemos dar unha boa imaxe, como poden marchar os visitantes, os peregrinos, por exemplo, ou os que veñen a ver a Galicia, pois contentos, dicir, oye, pois os precios son razonables, as instalacións son boas, os albergues están coidados, saben idiomas, non hai chinches. Como podemos facer para que todo eso nos dé cartos e que os pequenos povos podan vivir deso de un xeito profesionalizado, digamos? O mellor, se o facemos ben, compensa no canto de ter unha industria que nos vai a destrozar absolutamente toda a natureza que temos, que ademais, vendo o verán que vimos de ter, que foi o máis caluroso desde que se teñen rexistros, vendo que ven un outono que vai a ser igual de caluroso, según din os expertos, o mellor, o de coidar a natureza, o de coidar o que temos, o de evitar incendios, o de plantar árbores autóctonas, limpar os ríos, non é unha mala idea de cara ao futuro. O mellor temos que darlle unha voltiña que non é unha cousa só de ecoloxistas, sino que nos vai afectando a todos.